Josefa, non é posible. Acabo de falar... Achega, tá lá, coño. Acabo de falar cos da gestoría e confírmame que non che podo vender solo a mija. Tens que levar a bola inteira, vale? Así que... Teño xa aquí... Onde vai a túa bola, carallo? Aí, está aquí. Aí tes. Como che gusta a ti, pouco feita. Esta bola está che congelada. Menos feita imposible, que che estou dicindo? Acabo de decir. Congelada que come isto? Pero vamos a ver, Que José. como pan congelado? Escoítame. Ti non escoitastes o doutor Viso na televisión que dixo que agora hai que congelar o pan para que sea bo? Non escoitastes eso? Sí. Ah, Pero non o quero os congelado. Escoítame. Levamos os panadeiros matándonos toda a vida a traballar despertando ás 2 da mañán. Levantámonos todos os días ás 2 da mañán. Quen se levanta ás 2 da mañán? Nós, pa facer o pan, pa que o teñades fresco todos os días. E ahora salen os médicos na televisión dicindo que é mellor congelar. Hombre, por favor, lárgateme de aí, Josefa. Lárgateme de aí, non che quero ver diante. Poño nerviosa con este tema. Bueno. Listo. Vamos al otro lado. Me cago en la madre que me parió. Que me falta... Fáltame Delmiro, coño. Que va el... ¡Delmiro! ¡Delmiro! ¡Ya va! ¡Joder! Castola con pitar, veña pitar, veña pitar. Mira, que che gusta bien pitar a ti, veña, pita, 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 que me dicen todos os panadeiros con pitar. Traído un chifle como afilador, bliu, bliu. Buenos días, Delmiro. Perdona, que me liei un ¿Qué tal? pouco porque había un señor que me dixo facemos a foto agora ou despois. Un señor que había alguén trae, dixiñeu, mellor despois. Era mellor. Xa verás que vengo agora daqui un pouco. Van ahora, non? Venga, agora. Coita, que pesa che poño? Pome, que me vas poñer? Poma de sempre, dame o meu molete listo. Molete ben pasado, non? Sí, molete ben pasado, o de sempre. Aí está. Que? E o corrosco? O corrosco, Edelmiro. Onde vai o corrosco? Coño, estamos no 2026. E que? Era isto ou subirlle 10 céntimos á peza. Ah, en vez de subir, quitarlle pan. En vez de subir, quitas pan. Algo hai que facer. Ah, moi bien, moi bien. Coño, si todo o mundo está subindo os Pero precios. pero tú pa que por que subes os precios? A ti subiron os proveedores. Como non me A ti vai que te subir os subeu? precios? Como? Está subindo todo o mundo os precios, non os vou subir eu como panadeiro. Pero por que Coño, subes? A ti que te subeu a ti? como subeu? Subeu o gasoil, subiron as rodas, Subiron a todo. roda, como subiron a todo. Pande subiron a roda? Subiron a Pero roda. terás cara. Carallo. Levas camino a furgoneta 20 anos. Queres o molete ou non queres o molete? Quero, veña, dame. Venga. Ven pa aquí. Eh? Ven pa aquí. Usuario y contraseña. Perdón? Necesito que me des usuario y contraseña. Que usuario ni que son eu e Delmiro, que che levo 30 anos comprando pan. Bueno, pero sinto moito, pero sin usuario e sin contraseña non che podo dar ao molete. La madre que me parió. Pero que usuario, se son eu, che estou dicindo, non me conoces. Xa sei que eres ti, Edelmiro. Ti non recibistes unha notificación da panadería a semana pasada para baixar unha aplicación? Sí, e baixei na panadería nieves.com. Baixástela? Sí. E introducistes usuario e contraseña? Joder, claro que metí un usuario e contraseña, pero xa non me acordo da Pois- contraseña. Ahora contraseña para todo, usuario e contraseña, usuario e contraseña, usuario e contraseña, usuario... Non me acordo das contraseñas, joder. Te has Non me tecado. acordo. Pero- Vou a Sargas, tiene contraseña. No, aténdame, se non morro, pero que non teño contraseña. Bueno, contraseña. E venga, usuario e contraseña. Vale, me parió. Venga, usuario e contraseña. E todo é usuario. Todo é quieto, usuario e eh? contraseña. Que Coita. queredes usuario e contraseña? Si os tedes vosos datos, joder. Por E meto a contraseña e que non lle vale ninguna. É por seguridade, Edelmiro. Veña, mételle aí, que é moi fácil. Mételle usuario, contraseña. O usuario será Delmiro. Estás seguro? Coño, será o meu nombre, Delmiro. Pois usuario Delmiro. é Edelmiro, aí está. Bus.
Non lle meto a E, poñolle Delmiro, porque a E é muda. Ti sabrás como lle puxestes. Delmiro puxestes. Eu son Edelmiro no DNI, pero non, a E é muda. Entón poño Delmiro. Que fixestes? Espera, que puxe mal, puño con H. Espera. Delmiro. E agora a contraseña, Mete a contraseña. vou probar. 1, 2, 3, 4, 5... Vou meter o 6. 6. Non foi. Non era esa. A ver, ó. A ver. Ah. Di que a contraseña tens que poñer mayúsculas, minúsculas e algún carácter especial. Mayúsculas Minúsculas e algún carácter especial. e esdrújulas. Non, non hai que meter esdrújulas. Mayúsculas, minúsculas, Mayúsculas, minúsculas minúsculas e pon aquí e... carácter especial. Pois poñolle mayúsculas, minúsculas e carácter especial voulle poñer Pablo Motos, que ten un carácter especial. Oi, ó. Para, que o vas a estropear. Nada, ahora só che queda un intento. Joder, queda un intento na máis. Si fallastes, queda un intento na máis. Vengo da foto, Quen? Vengo da foto. Ven aí. Hola. Buenas. Pensei que era o do Butano, cando entrou. Dixei, meterse en o chave. Que tal, Manolo? Manolo, que tal? Ben, Hai que acordarse de facer a foto despois, Manolo? Manolo seguro que sabe o usuario e mala contraseña. Manolo, vai saber Manolo. Sabe Manolo. Vai saber contraseña Manolo, que Manolo pensa que Huasá é unha salsa japonesa. Vai pensar Manolo. A ver. A ver, pregúntelo. Manolo. Contraseña. No, usuario. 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 Manolo. Non te jodelo, non iba a ser en el miro. Claro. Usuario Contraseña. Manolo. Pero, contraseña. culito de pollo 69. Perdón. Culito de pollo 69. Pues gracias. Bueno, pois, ti nada, non? No, xa me acordei. No, vas quedar sin pan hoxe, Como era? Delmiro, Eso é usuario. usuario Delmiro. Delmiro. Contraseña. Culito de pollo 70. Voy a meter un pouco máis que a Ti Manolo. pensas que son tonta eu? Son tonta. A ver, que non... Contraseña. Usuario Delmiro, contraseña... Ah! Por eso non me acordaba. É que non se acorda naide Quen? da contraseña miña. A ver, cal Porque é? está no olvido. David Civera. É a contraseña. David Civera. Barra baja. Na, fora. Bloqueaste o sistema. No. Ahora non vai. Ahora o chintófano ese. Pensa- Teño un giso, non me deixes sin pan, que teño giso. Non che podo dar o molete. Pero como un giso sin pan? Porque esto bloqueaste e ahora o chintófano pensa que eres un robot. Un robot. Un robot cunha vara na mão. Correcto. Se non introduces ben, Sí. o sistema di é un robot. É un robot, non é unha persona. Correcto. Ai, moi bien. Entonces eu agora necesito... Ven aquí, ven aquí. Mira, ven aquí, Nieves. Tú crees que un robot, pode facer isto? Non sei, pregunto. Pregunto, non sei. Se un robot pode facer eso, Non me refería a eso, Edelmiro, pero é que agora o sistema, para saber se eres unha persona ou un robot, tens que pasar unha prueba visual. Ven comigo. joder. Tens que pasar aquí unha prueba para dicirle ao sistema que eres unha persona e que non eres un robot, vale? Moi bien. Tesme que dicir cantos semáforos ves nesta imagen. Aí está. Joder,
Que teño que marcar as casillas onde hai Marca semáforo. as casillas donde están os semáforos. A ver, eu creo que aquí hai un. Aquí hai semáforo. E aquí ainda hai unha pedrea de semáforo, aí. ¡Correcto! Muy bien, ahí está. ¡Bravo! Gracias. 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 Porque, claro, a barra non se considera semáforo. No, No. en principio no. Pero, sin embargo, o rabo da mazá considérase mazá. Ah, bueno, Juan. Bueno. Xa desconfiguraste Veña, toma o móvil. O chaio, trae o móvil. Dame o pan dunha maldita vez, por favor. Dale o pan. A ver, eu, Que aí teño Edelmiro, que facer ainda a foto con culito de pollo 69. escoita, Teño unha tarde jodida. eu non quero que o tomes a mal, que eu non é por ser desconfiada. Que non, Edelmiro. muller, que Pero vas ser desconfiada pídemo tú. así o sistema e eu teño que facelo. Apunta, vos vale, que xa... Apunta, porque xa quero che- pagalo todo xunto no mes que... Xa Bueno, che apunto. pande vas ahora? Ahora vou para a aldea do lado, que Vas me para están... ao lado, veña. Ostras, Que pasa? non sei que... Que pasou? Non me deixa, non podo abrir. Xa abro o coche. Me abre, Hello? Que pasaría? non sei. Para abrir, introduza usuario e contraseña.